nos comentaron que foi un dos puntos máis valorados da nosa proposta foi precisamente esa coordinación entre todos os grupos, que a nosa proposta non era unha suma de grupos, sino unha proposta ben coordinada entre todas as ideas, todos os grupos de diferentes ámbitos. Espero que isto sea o inicio dunha colaboración maior e que co tempo podamos ir integrando a moitos máis ámbitos, sobre todo deste campus de Ourense. Espero tamén que sigamos traballando en colaboración cas empresas, cas...